No lusco fusco pasa un gaiteiro, non sei se de mar ou de vento. Canta e chora un tempo, laios no roncón, trinos no punteiro. Leva a terra con il sen il saber. Celso Emilio. Música de Suso Vaamonde. No lusco fusco pasa un gaiteiro, non sei se de mar ou de vento. Canta e chora un tempo, laios no roncón, trinos no punteiro. Laios no roncón, trinos no punteiro. Leva a terra con il, sen il sabelo. No sol por aí un gaiteiro, non sei se é ave ou se é berro. Canta e chora un tempo, laios no roncón, trinos no punteiro. Leva a terra con il, sen il sabelo. Leva a terra con il, sen il sabelo. Mais ou menos. Queremos interactuar. A ver. Aburriñe que vai aí, vai. No, no. Decíavos os versos da canción co que comezamos, porque Celso Emilio Ferreiro xa adiviñou certa época. Onte á noite puxeron unha película nunha canal de televisión, non sei en cal, que era sobre a grande fame en Irlanda, derivada das malas colleitas da pataca no 1847. E relataba unha paisaxe sociolingüística que a xente da miña idade vivimos. O amo eran os lordes ingleses. Non entendían o gaélico, o irlandés. Necesitaban traductor. Os primeiros serviles eran os que traballaban po amo inglés. Eses sí entendían o gaélico porque viñan de aí, pero non o falaban. Falaban o inglés porque era a lingua de dominio. E o pobo chao que morría de fame falaba o común. Esa foi a nosa historia hasta antonte. E esa é a mesma historia que seguimos agora. Os imperialistas ingleses, que son os máis hábiles e os máis potentes, os que mellor o fixeron ao longo da historia, sabían ben iso, porque se lle quitan a lingua, A xente dun pobo, ese pobo está dominado. Ese pobo non levanta a cabeza nunca máis, porque a súa seña de identidade comunitaria, de relación cos seus, eso que facemos habitualmente. Vós nunca vos vistes falando en voz alta en castellano e logo cando queres dicir algo realmente que sintes realmente, que é secreto, que é íntimo, acércaste e fálalo no común. Digo en xeral. E esa é a realidade lingüística. Non hai ningunha outra sociolingüística máis que esta realidade. O resto son medidas potentes e somos potentes. Esta que imos cantar é unha canción elegante. De un país elegante, dunha cultura elegante, dunha cultura propia, unha cultura feita, refeita, unha cultura bandeira. A miña burriña cando vai pro muiño vai toda enfariñada, cheiña de frío, Cheiña de frío, a máis de xiada, ai, a miña burriña sempre vai cargada. Esta noite hai unha fía, tamén hai unha espadela. Quénteme o caldo mi madre, ai, que eu tamén quero ir a ela. Quénteme o caldo mi madre, ai, que eu tamén quero ir a ela. A miña burriña cando vai pro muiño vai toda enfariñada, cheiña de frío, Cheiña de frío, a máis de xiada, ai, a miña burriña sempre vai cargada. Fía miña roca fía, fía miña fiadeira. Toda a noite fía, fía, ai, no liño que veu da feira. Toda a noite fía, fía, ai, no liño que veu da feira. A miña burriña cando vai pro muiño vai toda enfariñada, cheiña de frío, cheiña de frío, a máis de xiada, ai, a miña burriña sempre vai cargada. Taberneiro da Baiuca, bótame aquí medio neto. De falar cunha rapaza, ai, trai o corazón aberto. De falar cunha rapaza, ai, trai o corazón aberto. A miña burriña cando vai pro muiño vai toda enfariñada, cheiña de frío, cheiña de frío, a máis de xiada, ai, a miña burriña sempre vai cargada. Posiblemente das pezas tradicionais que temos, as menos abundantes, as que menos quedan, e que máis había, porque en cada familia había unha. Os que tuvemos a sorte naqueles tempos do Pleistoceno, cando as nosas mais, as nosas avoas, as nosas tías, irmás, veciñas, achegadas, e algún que outro avó, pai, arrolaba o seu fillo. Esa transmisión de amor, calor, sensacións especiais, penumbra, sono. Esa sensación transmitíase peito a peito, transmitíase, e eran as primeiras palabras que recibíamos. A mí serviu ás veces para interpelar a algunha xente cando se lle decía que culpa ten a mamá, que culpa tiña a avoa de transmitirnos esas palabras e non transmitirnos as palabras finas. Ou é que esas a mamá non falaba fino. A avoa non falaba fino, non falaba real, non falaba do mundo. Esta é unha canción. En realidade son dúas cantigas de Berce, cantigas de Arrolo, de Barrelo, como se decía cando eu era pequeno. Ora, meu neniño, ora. Pequeno, heino de aprender a todo, a amasar e a peneirar e a meter o pan no forno. Ei, neniño, Teu pai quen é? Teu pai vai na vila a buscar café, a buscar café, a buscar café. Teu pai vai na vila e teu pai quen é? Meu meniño gazatíe, aferrollado na franxa, durme un sono que che preste, durme un soño de esperanza. Ei, miña nena dorida, nada entre bombas e berros, colle forzas neste colo, forzas que venzan o medo. Ei, neniño, teu pai quen é? Teu pai vai na vila a buscar café, a buscar café, a buscar café. Teu pai vai na vila e teu pai quen é? Ei, neniña, teu pai quen é? Teu pai vai na vila a buscar café, a buscar café, a buscar café. Teu pai vai na vila e teu pai quen é? Este é unha peza rara, unha peza caótica, unha peza que conxuga o caos lingüístico co caos métrico e co caos musical. É unha peza que está en Castrapo e está intencionada en Castrapo para ridiculizar certas actitudes de superioridade que exercían algúns inmigrantes, algúns emigrantes que regresaban e que regresaban con cartos e que contaban unhas historias un pouco raras ás veces do que acontecía na travesía do mar, que había monstruos mariños, eu que sei, aquelas historias de cando se iba ao outro lado do Atlántico. Ten caos métrico porque tronza a métrica e, polo tanto, tronza compases musicais. E o curioso é que é unha peza que musicalmente caótica ten xeito, e ten o caos tamén é música, non? É unha mazurca e é para decir que en Galicia non soamente a música tradicional, non soamente xota, muiñeira e catro cousas máis, senón que aquí as modas europeas de fins do século XIX, do século XX, entraron porque a xente de aquí había músicos de moita talla e ademais había os de petar así no co pé e salir centenares deles, de gaiteiros, de orquestiñas, de bandas de música, había de todo. E entonces tamén tocaban mazurcas, tocaban polcas, tocaban cantidade de pezas. Esta. Ai, por eso cantas augas mouras debe haber no mar, cantos bichos raros víamos pasar. Daba miedo verlos, parecían corzos, cabalgaban unos por enriba de los outros. Un dos nosos compañeiros dio en el barco un tropezón, por poco se va al agua y lo chapa un tabeirón. Daba miedo verlos facer la instrucción, vimos 700 dentro dun melón. E cando chegamos ao fondo do mar, vímolos bailando dentro dun dedal. Desgraciados de nosotros, nós que imos a facer? Pra mercar xugos e vacas, nós tivemos que vender 21 ferrados de pan de centeo e máis un cochiño que tiña o galego. Se nos descoidamos vendemos tamén 7 conexiños que tiña o forés. A maior parte das problemáticas que temos como pobo, como xente, moitas veces é cuestión de contrastes. O lingüística, o problema lingüístico, a emerxencia lingüística é unha cuestión de contraste. O mesmo que a situación da natureza é unha cuestión de contraste. O contraste que temos a xente que superamos os 30 anos, pois é distinto da da xente que non supera os 30 anos. Por qué? Porque a realidade do equilibrio medioambiental que coñecimos a xente que pasamos dos 70 é outra, e comparado co de hoxe, o abismo é enorme. Mentres que, se imos a agora que se sinte placer, e eu entendo ben, nunha ruta de sendeirismo que vai por un sitio que está marcado cunhas árbores, pero se miras, se apartas un pouquiño a árbore e tal, xa ves outra realidade. Pero se te cingues a eso, quen non recorda de nós, dos que peinamos canas, as pinchorras, é dicir, as píntijas, os ourizo cachos tirados na carretera porque había cantidade deles, cando empezaba a chover salían. Hoxe cantas se ven? Que non recorda as troitas saltando, os cabaliños do demo? É dicir, todo esto, toda esa plenitude hoxe é mínima. Por qué? Porque estamos matando todo eso. Mesmo a variedade de erva que se ve nos prados, onde vai? Hoxe hai tres ou catro clases de erva para aproveitala pa alimentación, pouca seña. Entonces, temos un problema coa natureza. Temos un problema coa conciencia medioambiental e ademais lánzanse dardos queimantes sobre daquela xente que exiximos ou que pedimos que o equilibrio medioambiental seña outro, porque imos, vainos o pelo nese asunto. E lánzanse nos dardos os ecologistas, dicen algúns, ademais. Eu sempre ridiculizo así porque chámanos non ecologistas, senón ecologistas. Ben, estes dardos e esta maneira de ver a natureza, escribiuse unha canción vista desde este punto que vos estou dicindo, desde o rural, desde a aldea, desde eso que non nos asombramos cando sentimos cantar o cuco, e ás veces tes a sorte de que miras e o mellor no alto e na cima de todo dun alcoholitro ves que está alí por moi pouco tempo, porque en canto ve que o ves, arrea. Ben. Estou na auga correndo en limpo fío, na cobiza da troita que no río remonta augas arriba de sobar. Estou na vasta fraga que non arde, co lume intencionado do cobarde, en que non respecta a vida dos demais. Na negra e triste imaxe borrallenta dos fumes desas fábricas cheirentas, Non podo alí vivir e perdo a paz. Estou no delicado paxariño que leva unha bicada pro seu niño e a fame dos seus pitos calmará. Estou na mau daquel que árbores planta, que pasma diante o grilo cando canta e deixa o ourizo cacho pasear. Nas armas que destrúen tantas vidas, nos plásticos, nos lixos, pesticidas, non podo alí vivir e perdo a paz. Estou no florecer da primavera, no verdor con que ela cobra a terra, que fai a mil insectos espertar. Estou no frío inverno na xiada, no vento que reseca na riada, na neve cando a terra fai branquear. Estou na parda tarde do outono, coberta de mil follas que sen dono se volven limpo estrume natural. No petróleo que nos deixa sen gaivotas, na morte dos moluscos e das rochas negras como a noite perdo a paz. Eu son, en fin, o trono e a tronada. Eu son o mar, a terra, o sol e a auga. Eu troco a morte en vida, son quen fai que o home viva e deixe vida, que a terra viva e teña vida. Eu son a natureza, nada máis. Cantidade de vicisitudes basicamente monárquicas, medievais, aquelas historias de levaron a que un tronco común, que era o galego-portugués, se transformara en dúas linguas moi próximas, pero que se descoñecían entre elas, que non se levaban. Houbo momentos en que sí, aquel pretendido iberismo que houbo en épocas antes da Segunda República, naqueles anos 20, en que houbo acercamentos entre as elites, decíase que o galego sería a porta que abriría a unión entre toda a Iberia, aquelas historias pero aparte deso, os pobos como tales recoñecíanse na raia, pero recoñecíanse cando falaban intimamente entre eles, pero non había un coñecemento como empeza a haber hoxe, non? Do outro lado da raia, aquí en Galicia falábamos, en España falábamos español, non? E para nós, desde aquí, outro lado, os portugueses falaban así, e utilizábase durante o franquismo, e a bola vai fora, aquelo que oíamos pola radio en algún, e causaba risa, non? A ignorancia, a estupidez que se nos metía dentro, non? Esta peza é un romance común, é un romance que cantaba a miña sogra era portuguesa, a miña muller era portuguesa. Que se cantaba aquí tamén. E o Deus te salve Rosa, o romance de Rufina Hermosa. Cántase cunha música distinta, pero a letra é a mesma, prácticamente a mesma. Como tal sucede con moitas outras pezas e con moitos outros costumes e moitos outros maneiras xiros, maneiras de. Sobre todo entre o miñoto e o galego, é dicir, entre o Portugal, entre o portugués do norte, que hoxe xa o lisboeta está matando bastante, pero aquela auga, aquela cerdeira, aquelas palabras que xa casi, aquel atopar, hoxe din axar, pero durante moito tempo dixeron atopar, eu oín esas palabras nos anos 70, 80. Ben, o Deus te salve Rosa. Deus te salve Rosa, lindo serafín, tan linda pastora, que faces aí? Que faces aí, no monte colgado? Mais que tes, señor, nas cibres de fado? No monte colgado corre grande perigo, quere a menina, quere vir comigo. Mais de día humano, se ben me deseas, queres que se perda e a facenda allea. Non che digo eso, nin tal como eso, dígoche que veñas a tomalo fresco. A tomalo fresco non vou nin irei, voume pra ondo gando que yo perderei. Do gando Rufina non teñas cuidado, se ti o perderes eu irei buscalo. Mais non quero, non, non, non a tu criado, de meias de seda, zapato delgado. Zapatos e meias todo romperei, por amor da menina a vida darei. Mas se o magano non me causa máis odio, que ha de vir meu amo tras de meu almorzo. Que veñan teus amos, iso é o que eu gosto, quero que eles vexan que eu falo convosco. Xúroche, Rufina, a fe de quen son, que ti és miña irmá e eu teu irmão son. Se ti és meu irmão e eu tua irmá son, de canto che dixen, pídoche perdón. Pídesme perdón, estáche perdoado, con o pé no estribo, montada a cabalo. Xentiña de fuga, acudille ao gando, que aí vai a Rufina, co seu namorado. Este é un... Dicirvos, creo que moitos de vós, a maior parte de vós sabedelo, pero reflexionar, os romances son, normalmente son cancións moi vellas, os romances históricos, son cancións moi vellas que se transmitiron palabra a palabra. E que inda que esas palabras entraran en desuso, seguíanse usando para ese romance. Eran xeralmente cantados por mulleres, polas nosas avoas. As nosas mulleres non solamente tocaban a pandeireta e facían foliotes, senón que tamén transmitían lendas, ervas medicinais, romances, historias e outras cousas. Estas cancións, esta en concreto, é un cantar que quedou, que se descolgou de un cantar moito máis longo no que se relata dous irmáns que van servir a casas distintas. Ela vai servir a casa dun amo rico, dun labrador rico que ten un rebaño de ovellas e vai cuidar as ovellas. É unha moza xeitosa e o amo preténdea, quere conseguila, e ela non dá permiso. El vai servir á casa dun fidalgo e volve con mangas de seda, volve con educación, e volve buscar a súa irmá. E o que relata é o encontro. El fala co amo pa quen traballa a súa irmá, donde está servindo, e o amo dille que non lle deixa ir mentres non a conquiste. E entonces o relato é a conquista, o parrafeo, o falar. En canto ela se rende, entonces el confésalle que é seu irmão. E hai unha última copla que non a cantamos porque é moi longa, que dice se vai Rufina, que se vaya non sei que, e ela vaise rindo e eu quedo chorando. Eu amo que está detrás dun valado observando si realmente rende a irmá ou non. E agora imos cantar unha lalá. Quérome subir ao alto nun murro de sangue e bágoas, un berro por Palestina, melodía de esperanza. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la, la. Non o cobarde silencio da masacre programada. Non hei calar mentres viva a xenocida matanza. Un berro por Palestina, melodía de esperanza. Hai un río de humidade que nos pretende comer, que vén desde un pouco máis aló do Caribe, e que tropeza de cheo connosco. É un río que nega a realidade e que nos intenta deshumanizar, mirando para o diferente, de maneira diferente da que miramos para o próximo, que son todos os que vemos. Europa fixo esa grande idea comercial, fixo un grande valado derredor de sí, no que se encerrou en sí mesma. Nega a posibilidade de que alguén entre nese búnker que somos e que está rodeado de arame farpado, de concertinas que cortan e que fan que saia o sangue a borbotóns. Logo, se botamos unha ollada, vemos que cando nos vén un fontaneiro á casa, ou cando conseguimos que alguén nos veña a facer algunha obra, ou cando queremos que alguén coide dos nosos vellos, ou cando queremos, miramos o distinto, o diferente, que cruzou en pateira algunhas veces, e que está muxindo as nosas vacas, e que está limpando o cu aos nosos vellos. Primeiro fomos nós aló roubarlles canto tiñan de seu, pra construirmos un noso búnker de paz e amor. Por mil camiños de terra e mar, foxen da guerra buscando pan, petan a porta que agocha vergoña. Ollos de medo fitan para nós unha traxedia en cada corazón, mentres Europa impasible reza unha oración. A liberdade non vive aquí, a vella Europa non sente dor, os comerciantes non teñen alma, reza unha oración, reza unha oración. Desesperados veñen do sur, buscando un soño de libertad. Traen a derrota na alma e os ollos cheos de luz. E a este outro lado estamos nós, presos de arame farpado e dor, cheos de impotencia e contradición, negando amor. A gran mentira desa Europa ruín que prostitúa a vida e a razón, que volve estar preñada de fascismo e inanición. A liberdade non vive aquí, a vella Europa non sente dor, os comerciantes non teñen alma, reza unha oración, reza unha oración, reza unha oración. Houbo un tempo todo este brao, esta canción daba, non sei que daba cantala, porque non era certa, pero agora esta vez sí que foi, é certa. Díaz Castro, chove en Galiza. É verdad, eh? Que sería de nós sin a chuvia, non? E canto botamos 15 días sin que se tiña o sol de gris e que caian unhas pingas, é que xa non somos ninguén, xa non nos sentimos. Logo, ao cabo de media hora estamos fartos, pero bueno. Chove máis chove, chove rechove, chove na probe, casa do prove. Chove en Galiza, máis sen parar, chove na terra, chove no mar. Bágoas dun pranto inextinguíbel, chove unha choiva inesquecíbel, chove no esterco, chove nas rosas, chove nas mozas, chove nas cosas. Chove na esperanza que leva o vento, chove no amor e máis no tormento. Chove no orfiño que está a chorar, chove na moza que vai casar. Maraxeiro. Chove no barro e no barreiro, chove na noite, chove no albordo, novo día, meu doce amor. Chove nas beiras e nas ribeiras, chove nas chousas, chove nas leiras, chove nos condes e nos marqueses, chove nos días, chove nos meses. Chove máis chove, chove rechove, chove na probe, casa do prove. Chove en Galiza, mais sen parar, chove na terra, chove no mar. Aí está. Vela aquí unha canción así un pouquiño extraña, sobre todo un dos estribillos que está en, non sei en que está, realmente semella estar en castellano, pero di unhas cousas que, de todas maneiras, que a xente maior, as mulleres, entenden perfectamente. E non son coherentes entre sí, pero entenden porque dibuixan así un sorriso un pouco extraño, non? En el centro lerento me ha venido larido un pinote larote corredor e agarrouse larouso ao meu vestido larido en un pliego lerejo me marcou. Eu foi así como lle oín a unha señora hai moitos anos en terras de montes. Santa Marta ten caldeiro, Nosa Señora un neniño, Nosa Señora m'axude a mailar do caldeiriño. Nosa Señora m'axude a mailar do caldeiriño. Eu ben vin, chiribín, está lo moucho laroucho, arrimado larado a un arredor, coa escopeta lareta no seu brazo larazo, deprendendo lerendo a cazador. Unha copla desas do máis fermoso que temos. Dame da pera que comes, da mazán un bocadiño, da túa boca unha fala, do corazón o cariño. Da túa boca unha fala, do corazón o cariño. En el centro lerento me ha venido larido un pinote larote corredor, e agarrouse larouse ao meu vestido larido, e en un pliego larejo me marcou. Lorenzo Varela foi un dos nosos poetas de calidade, de xeito. O que pasa foi moi silenciado porque el foi comunista, estuvo exiliado, por suposto. Escribiu un poema que chama Castelao e que di unha frase importante que dice que levaba a patria enteira toda na memoria. E é certo. Castelao non o vamos a desguazar en aspectos. Era todo un e levaba a patria na memoria. Ninguén como el entendeu este país e ninguén o expresou tan ben. En política, en debuxo, na fala, nos contos, nos escritos, en todo. El entendeu este país en redondo. Cando cheguen os tempos non chegados, Cando canten as maus traballadoras nas doídas manceiras dos arados, nas salgadas redes pescadoras. Galicia Ceibe tallará o teu nome nas alturas do pórtico da gloria, para que falen os anxos con un home que leva a patria enteira na memoria. Unha nova Galicia sen cadea, que non exportará máis sangue humá, nin asoballará unha mau allea, no peito arrolará teu soño irmán. Galicia Ceibe tallará o teu nome nas alturas do pórtico da gloria, pra que falen os anxos con home que leva a patria enteira na memoria. Unha Galicia, unha nova Galicia de mañá, que xa vén alboreando e xa clarea, no peito arrolará teu soño irmão, non o asoballará unha mau allea. Galicia Ceibe tallará o teu nome nas alturas do pórtico da gloria, para que falen os anxos con un home que leva a patria enteira na memoria. En memoria, o pobo ten memoria. E curiosamente, outro día en Piornedo cantaron un romance que relata o asesinato dun roxo no 36. E é curioso porque conocíamos moi poucos exemplos, o romance do comandante Moreno ese, algo de Ponte, pero non moito máis. Carmiña Carmela é unha peza que garda memoria da Guerra de Cuba, que foi unha desas barbaries da España do Imperio, non? Cando o Imperio Español, xa absolutamente decrépito, perde a pérola das Antillas, e Filipinas, pero sobre todo a pérola das Antillas, e perde ademais por miserables, bueno, por políticas imperiales. E o exército español vén derrotado e vén para o Reino das Españas desfarrapado e a pé, desde os portos onde son ceibados prácticamente, e van pa as súas casas, regresan ás súas casas os galegos, polo menos regresan picando leña e facendo traballos de casa en casa, de aldea en aldea, polo caldo, un plato de caldo e o que se pedía daquela, pouco de sal e auga para bañar os pés e un rincón onde o lume para dormir ao quente. Carmiña Carmela, que pena me das, na guerra de Cuba morreuche o rapaz. Morreu, morreu, deixalo morrer, que pra ti, Carmela, que rapaza da Vera, é pa cantar todos. Está, digamos, reconstruída imaginando a situación de un mozo que vai pa Cuba nunha leva, nun reclutamento forzoso. Se tiñas 100 pesos, pois librabas, pero se non iba outro no teu lugar. Queda lá e o que diría Carmiña e Carmela, que non recibe noticias del, o que dirían as outras dela, as que tiñan envexa dela, máis ou menos así. Empezaría máis ou menos cun alalá, que a ver se dou cantado, que espero que sí. E se non, pois non pasa nada, estamos en confianza. E agora que veu a leva, a leva dos homes todos, levan o meu queridiño, levan a vista dos ollos. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la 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 la. Carmiña Carmela, que pena me das, na guerra de Cuba morreuche o rapaz. Morreu, morreu, deixalo morrer, que pra ti, Carmela, rapaz ha de haber. Carmiña, Carmiña, Carmen, moito me gusta o teu nome, e eu sempre chamo por Carmen, e Carmen non me responde. Carmiña, Carmela, que pena me das, na guerra de Cuba morreuche o rapaz. Morreu, morreu, deixalo morrer, que pra ti, Carmela, rapaz ha de haber. Carmiña fixo unha saia pensando de que casaba, inda facer esta e outra, e ha de quedar como estaba. Carmiña, Carmela, que pena me das, na guerra de Cuba morreuche o rapaz. Morreu, morreu, deixalo morrer, que pra ti, Carmela, rapaz ha de haber. Bueno, suma ratito. Entonces imos rematar cunha canción. Esta canción foi feita en período crítico. Eu teño por costume botar fora o que a mala leche que teño, que a teño, con cancións. Cando no 2010 nos presentaron aquel decreto que nos parcelaba o pouco que tiñamos conseguido a nivel de educación e a nivel de lingua. Porque si eles, os bárbaros estes, nos decían que estábamos, como se chama? Ideoloxizando, como se decían? Bueno, estábamos adoutrinando, botando a perder aos nosos rapaces que como iban falar a fala da xente. Tiñan que falar a outra cousa. Tiñan que falar aquelo do que se avergoñaron eles toda a vida. Eles que tentaron desclasarse cara arriba por medio da fala, e a fala non desclasa a ninguén. De eso dámonos de conta cando nos damos de conta que en España, en Castela, os pobres falaban castellano. Cousa inaudita, porque aquí solamente a xente que tiña pote ou quería ter pote falaba o castellano. Pero, e claro, démonos de conta que a pobreza tamén falaba en castellano. Eles non se deron de conta aínda. Pois ben, diante dese decreto algús, que levábamos 30 e moitos anos, casi 40, dando escola normal, na fala dos cativos. E enseñándolles que a nosa cultura servía para ver o mundo desde a mesma xaneliña, desde a mesma ventá en que habían outros. Eran ventás que estaban parelliñas. Pois ben, diante dese cabreo, sobre todo diante da cobardía de moitos compañeiros, que non se chantaron e que non opinaron de pedagoxía, porque si algo sabemos os maestros, ou debíamos saber é de pedagoxía. Ninguén como nós sabe a fala que falan os nenos. Ninguén como nós sabe o lóxico. Pois ben, naceu esta canción. E esta canción vén a dicir eso, que o que levamos moito tempo aquí, non? Con esta fala, non? E que seguimos estando aquí, e que non o van conseguir. Sí, porque no futuro tamén seguiremos estando aquí, porque a fala é unha cuestión xenética, é unha cuestión que vai dentro. Eu asómbrome xente que coñecín do meu tempo, asómbrome non, caí na conta que xente que coñecín do meu tempo que falou castellano sempre, pero que pasados os 50, cando xa non había que presumir nin que tal, regresou ao seu, sin querer, volveu ao seu. Pois ben, eso demóstranos que está aí. E eu creo que temos esperanza. Hai emerxencia lingüística, certamente. Pero temos esperanza. A esperanza está aí porque non, ninguén pode matar este amor que sentimos por nós mesmos, polo noso. E o país ademais reclama. De verdade, moitas grazas. Imos estando por aquí, levamos séculos aquí, neste sen norte, con esta fala e este ser, con este eterno escurecer, con esta noite. Vimos do fondo devagar, sen intención de renunciar ás madrugadas. E seguiremos por aquí, eternamente por aquí, fato de mentes aluadas. Pois procuramos unha luz, a nosa historia é esa luz que non se apaga. A luz de ser chegando a ser un camiñar de pobo e fe en alborada. E arredaremos dunha vez o voso noxo e o voso fel que nos desnorta. O voso odio cara a nós, odio tamén de vós pra vós, guerra de idiotas. A matria clama corazón en liberdade na razón do sufrimento. Vós reclamades pervivir no privilexio de exixir sometemento. Nada vos queda por facer, a vosa teima fai crecer. A nosa loita. Sempre volvemos renacer, Sempre xurdimos outra vez tras mil derrotas. E aquí estaremos ao final en pé de matria comunal, coa luz á porta, con esa luz que nos negou tanta mentira que borrou a nosa historia. Imos estando por aquí, levamos séculos aquí. Bueno, temos que celebrar o ter ganado unha batalla. Non o combate, eh? Non a guerra, non está ganada. Pero bueno, a batalla de Altri en principio quedouse. Igual que se quedou, quedouse. O cal non quere dicir que non tenten volver. A tallada é moita e a fame que teñen é inagotable, é insaciable. Tamén gañamos aquela batalla chamada Mina de Touro Pino, que quería reventarnos. Eu non sei que lles pasou a todos estes panzudos patróns que teñen tanta avidez. Corrió Ulla, porque aquí a Mina de Touro iba dereitiño a Ulla, non? E só lle faltaba que na cabeceira que lle meteran outra historia, non? Bueno, pois imos celebrar esa pequena victoria cun cantar de cego que foi feito para eles, non? Foi feito para espallar pequenas cousas que ten o asunto de Altri, que eu estou desexando que a xudicatura que está en maus de quen está, pois teña ben o Tribunal de Superior de Xustiza de Galicia, aínda menos mal, teña ben obrigar ao Partido Popular que nos mostren, o goberno do Partido Popular, que nos mostren ese documento que asinaron como, creo que se chamaba Impulsa, como ese chiringuito que crearon para entrar nos eólicos, en todas estas historias. Pois bueno, vamos celebrar. Miñas donas cabaleiros, xentes de peso e miúda, veño dar novas dun feito que ameaza o río Ulla. Unha macrocelulosa no corazón de Galicia, que consome tanta auga como Lugo e provincia. En Portugal non nos queren, polo que lles fan e matan, e veñen aquí onda nós e polo proveito que sacan. Tapizo a gallardía que gafan estes señores que afirman que o seu negocio vai a recender e a flores. Altri é o nome que leva tan cobizoso proxecto. Que se vas comprar papeles pra escribir ou pra limpar, está criado en Galicia, fabricado en Portugal. E o goberno nada dixo, antes que as urnas falaran, dúas celulosas nunha rueda non dicía nada. Anxelesa de Melide dis que non leu o proxecto, que pra iso é conselleira e non pra perder o tempo. Se pra Ence non valía ningún río de Galicia, como Carballo hai moito a interesar a xustiza. Como pode ser que agora, cando lles convén a eles, para Altri sí que vale raios pata delincuentes? Queren tomarnos por parvos, non temos Galicia en venda. Se tan chollo é ese chollo, Portugal está á espera. E se seguides teimando en expoliar esta terra, desde o leite ao mexillón estamos en pé de guerra. Desde o leite ao mexillón estamos en pé de guerra. Último. Saúde e terra. Gracias.